Saavedra, o insigne escritor e autor da obra máis grande da literatura universal, el ingenioso hidalgo Don Quijote de la Mancha. Tanto como máis grande da literatura universal, da literatura española como moito. Ai, esqueci a presentarme. I am William Shakespeare. Eu sí que son o máis grande escritor do mundo. Ser ou non ser, that is the question. Nin caso, estes ingleses todos son vivo do mundo. Eu vou seguir como se non estivese. Ben, os que sabedes algo de mí, estaredes sorprendidos por irme falar en galego, non si? Pois é que resulta que acabo de descubrir hai pouco que son galego. Si, como vos lo conto, ou polo menos así o aseguran algúns estudos recentes. Sempre pensando do que era de Alcalá de Henares e ver aí co que matou pouco. Anda encima desculpándose por falar en galego. Eu ao contrario falo porque sí, porque me dá gana e porque ahora estou en Galicia. Efectivamente, Miguel, eu son César Gandani, un dos teus biógrafos, e defendo que naciches un pouco de Sanabria, en León, que naqueles tempos pertencía ao Reino de Galicia. Hai outros que din que eras de Lugo, pero podo demostrar que están equivocados, xa que teño probas suficientes que me dan a razón a mí. O que che diga, nin sequera sabe onde naceu e pretende poñerse a miña altura. Non se pode comparar un de orixen descoñecida cun nacido en Stratford upon Avon e que iso marca. E polo que eu sei tamén se ignora onde está enterrado. Pero que signos que tomaron sen que se decate ninguén? Pois é que para os meus osos, Cristiño, mira se son importante que levan 4 séculos buscados. Efectivamente, de novo, e iso espero que sirva para demostrar a miña tese, ainda que non o necesito, xa que teño moitas provas. Conto vos un. Os apelidos do noso distinguido amigo amosan a súa orixe galega. Hoxe en día, Cervantes é un pouco de Galicia, hai que decir do distinguido Saavedra, apelido de moitos galegos. Sen ir máis lonxe, a profesora de Historia deste instituto, María Saavedra. Oh, genial, será miña parente. Despois, aí se podo saudar. Ben, pois está claro de onde son, para que despois veña o de Stratford ao Ponavo meténdose comigo e presumindo de ser dun sitio con semellante nome. Vergoña daríame a mí. Agora queda outro problema por resolver. Como sería a miña auténtica biografía? Veremos agora unha recreación de como podería ter sido a miña vida se se descubrise antes quen era realmente. Espero que Inglesiña se quede coa boca aberta. E vos tamén, claro. Dubido moito, pero vexamos esa misteriosa hipotética vida. Vamos, Miguel, acabas de veres, que sempre estás pensando nos meus barrios. Que barbaridade de cativo, non fago bo del. É que me mandaron escribir un conto e non sei de que facelo. Doulle voltas e voltas e nada. A profesora di que é moi doado, pero se tivera que facelo ela, a ver que poñía. Deixa xa de protestar, que xa sabes que non quero que contestes dese xeito. Vale, mamá, pero se me poderas dar alguna idea... Por que non escribes sobre un cabaleiro andante que, acompañado dun escudeiro, realiza grandes hazañas e lle dedica a unha dama da que só terriblemente enamorada? Uf, que difícil. Diso non creo que poida escribir máis de 5 líneas. Deixa, xa pensei algo. Xa rematei. Creo que quedoume bastante ben. Ao final non era tan difícil. Dixencho, para que as cousas saian ben, só hai que poñerlle ganas. Sabes que, mamá? Creo que isto de escribir me gusta. E tal vez algún día decía ser escritor de maior. Para o cargo, que iso é un traballo do cole, e aí a ser escritor. Agora vexo claro. Convertireime no escritor máis importante de España e as miñas obras serán traducidas en 1000 idiomas. Para iso hai que ser moi ingenioso e ter moita imaginación. Non sei se serás capaz. De todos xeitos, ainda son neno e quedache moito que aprender. Tal vez faga as aventuras do cabaleiro andante ese do que me falaches. Farei que se convirta no personaxe máis famoso do mundo. Si, home, e a tal... Si, home, e ata establecerán un día do libro para lembrarse de ti. Deixa de dicir parvadas e ponte cos deberes de mates, que es así que se poden dar de comer. Este tío está todo. Agora entendo
sendo que acabara como acabou, nunha tumba descoñecida. Quixera ser eu o seu profesor de lingua para correxir ese conto. Seguro que calquera de vos faría o mellor. E pretende que traduzcan a todas as linguas. No, ya no, sí. Se ve poco, se ve poco. Veño da guerra, mamá. Da guerra! Mira que se dicía eu a teu pai. Cando era facendo este rapaz, seguro que está metido, sabe Deus en que líos. Eu non tives con esas. A virxe Masur. Pero conta, que nada fuches? Pero non me eches falar da batalla de Lepanto. Toda España en ve en contra os turcos e ti a vela fi. Acabamos de ter unha vitoria histórica e eu estive ali. Sí, claro. Ali onde máis problemas estás ti. Tes que che perdi aquí ali. Se non saqueira sei onde está iso. Non poderías quedar na casa tranquiliño como todo o mundo. Non, ti a pelexar. E iso que de pequeno quería ser escritor. Non tes escritos leves. Lepanto é un golfo que está no Mediterráneo. É claro que eu vou ser escritor, mamá. Xa che dixen unha vez que ia ser o escritor máis grande do mundo. Pero ainda non sei se en galego ou en castelán. E que teño un pouco de cacao con isto da diglosia ou será o bilingüismo. Pois non te despistes moito, que anda por aí un tal Lope de Vega que non para de escribir. E se chaman nada menos que el genio de los ingenios. E ten todas as picas de ser máis grande que a ti. E encima, con esta man así, pouco podes escribir. Que te pasou, meu? Deronme un acabuzazo e quedou mamá na anquilosada. Que che deron que? E quedouche que? Como falas, fillo, non hai que che entenda. Está claro que vas ser escritor. Quero dicir que recibí un tiro dun arcabuz, que é unha arma de fogo moi utilizada pola nosa infantería. E como resultado diso, quedou mamá inutilizada. Pois a velo dito dende o principio, mira que tes ganas de facerme falar. E doiche moito. Doer, non. É como se non tivera má. O que me doen son as andrómenas que andan correndo por aí. E agora a todo o mundo se lle dá por chamar mamá co elefanto, como se non tivera má. Pero o certo é que a ten. Anda incluso anda lanzando por aí imaxes as que se me vese nela. Estou farto esas mentiras. Quero que quede ben claro que non son manco. Aquí teño a miña man. Vese ben? Pois iso, non quero volver a oír falar do manco elefante. Tampouco é para ponerse así. Ao fin e a cabo, se man non che vale para nada como se non a tiveses, non? Que me sea que te chame manco que da man inútil. Pero caso é mesmo. Este home é un fraude. Non naceu Alcalá de Henares como todo o mundo pensaba. Non está manco cando xeración tras xeración o coñece como manco de Lepanto. E por último, non tatexa cando é incapaz de decir máis de 3 palabras seguidas. Ao final vai resultar que tampouco escribiu Quixote. Que outras sorpresas nos deparará esta historia? Okay. Levamos 5 anos neste cárcere de Arxel e xa non soporto máis. Teño que escribir unha gran obra e así é imposible. Claro, se non te empeñases en escapar cada 2 por 3, non nos terían encarcelados e poderías escribir, pero como es incapaz de quedar quieto, así nos vai. Alguén que loitou na batalla de Lepanto e que participou na vitoria máis memorable das guerras españolas contra os turcos, como vai aguantar esta situación sen facer nada? Pois a partir de agora vas a estar quietiño, porque escoitei dicir aos gardas que están pedindo un rescate de 500 escudos de ouro. Estou seguro de que a mamá xuntará as cartas para sacarnos de aquí. Eu non penso aceptar ningún rescate, que te rescaten a ti se queren, pero penso acabar fuxindo de aquí polos meus propios medios. Sí, pois como che saiu como ata agora, vas apañado.
Xa teño outro plan de fuga cos presos do celo de lado que non pode fallar, así que vai preparando as maletas que nos vamos. Deixate de tolerías e faime caso. Ademais, os gardas tamén dicían que un frades trinitarios están interesados en sacarte de aquí. Estou seguro de que o van conseguir. Vale, se son frades os que me rescatan, non vou poder decir que non. Pero como non o pagan esta semana, eu fuso tal e como teño planeado. Mira que és pesado, non sei a quen lle imitas, e agora calo un pouco que quero dormir. Pero como vou calar se teño unhas ganas de ir ao bate que non podo aguantar? Ao final vou rexar por min, e iso sí que non. Garda, que teño que ir ao ceo, garda, que non oure. Pero de que se o falas? Como non me deixes aí nunha esquina como facemos sempre? É verdade, pensei que estábamos noutro século. Está ben, eu rexarei aí. Pero penso escribir unha gran obra na que contarei todo isto. Titulareina Los baños de Arcel. E cando lean, velles caer a cara de vergoña por ter tratado así a tan ilustre escritor. A ver se chegan dunha vez eses frades trinitarios. A ver se esos frades trinitarios se equivocan e rescatan a outro. Para o caso, vai ser o mesmo. Levanos ca manía de que vai a escribir a mellor obra do mundo e aínda non empezou a primeira frase. Como se fose tan doado. Para escribir hai que ser un xenio como a mí. Leva... Está ben. Que escriba sobre os baños da Arcel. Que ninguén vai ler iso. A quen lle vai interesar algo así? Nun lugar de Carballo. Non, queda fatal. Nun lugar do Couto. Peor aínda. A ver isto. Nun lugar de Narón. É horrible. Nun lugar do Valdoviño. Espantoso. Ten que haber un lugar en toda Galicia onde un cabaleiro andante poda realizar as súas fazañas. Pero onde? Xa o teño. Nun lugar de Mondoñedo. Pero non pode ser que hai está o rei das tartas que non creo que lle guste moito que haxe un cabaleiro máis importante que el. Querido, levas todo o día sen parar de escribir. Xa debes ter a obra rematada, non? Veña, agora descansa un pouco, toma un cafetiño que vengo mereces. Pero que dis, se aínda non escribín nada. É igual, non te desanimes. Tes toda a vida por diante para facelo. Non te deixes presionar por todo o que levas escrito e lo que le digan. O teu, sempre vai ser moito mellor. Eso sempre. Que non te che dea por ir outra guerra e perder outra man, claro. Que pesadez. Que non perdín a man, que solamente teño un pouco anquilosada. Pero que fixeches, muller? Mira como me puxeches a capa. É a única que teño. Corre, vai lavarma agora mesmo e tesma que deixar como a nova. Non pode ir o escritor máis importante do século feito un jornal. Oh Deus, que mancha tan horrible. Non me queda correr da última que tiven que limpiarse. Non era quen dela. A ver cando inventan as lavadoras, porque... Que dixeches, muller? Eu só estaba pensando nos adiantos dos que pasarán as seguintes xeracións. É que me gustaría... Non, antes, que non te queres acordar da mancha. Moitas grazas, querida, xa o teño. Agora vai que teño que escribir o libro que me vai facer famoso. Non me vai quedar outro remedio que escribir a obra en castelán. Penso que queda mellor. Espero que os meus pais non lles importe. En un lugar de la mancha de cuya nome. Encima de manco é un porco. Mira que podes escribir coa capa chea de manchas, así como se vai acordar de nada. Enda por riba, quero escribir en castelán. A quen se lle ocorre? Se escribise en inglés, que é un idioma máis internacional, tería algunha posibilidade, pero el que siga, a ver en que termina isto. Que casualidade, no 2015 faranse 400 anos da publicación. Querido, veño ao mercado e acabo de enterarme de algo gravísimo. Non te enfades cando cho conte. A ver, muller, de que contigo
de escribir a segunda parte das andanzas de Quixote Sánchez e convence a un amigo para que se eche diantana. Claro, como él no sabe máis que escribir obriñas teatrais, non se atreveu a continuar unha obra tan magna como a miña. Pero mira que mala persoa, por amolarme non sabe o que facer. E que tal escribe ese tipo que ninguén coñece? Pois, segundo me contou, despois fui ao panadero. Intentei sacarlle gomas, e como xa sabes, esa empeza a falar non hai que non pare. Pois como a ti, deixe de darlle vueltas ao tema e contame dunha vez o que está pasando. A ver, parece ser que ese Quixote apócrifo ves non é ti só que di palabras raras, eu tamén sei. E sei que significa falso, porque senón... A ver, muller, queresme contar unha vez o que está pasando, que me vas volver tolo? A ver, que parece ser que ese Quixote apócrifo é parecidísimo ao teu. Cos mesmos personaxes, o mesmo lugar e a mesma aventura semellante nos que contabas ti na primeira parte. Pero... Será la gran. Será la gran Avellaneda ese? Agora, para deixar en evidencia, vou facer que vayan por terras de Barcelona. E como me metan máis prisa, vou nos mandar por Ourense, que aínda queda máis lexos da man. Está visto que calquera pode escribir un Quixote. Ata eu, se me pusera, podría facer. Evidentemente, veri mellor. ¡Alto! ¡Paren esta farsa! No soporto más esta distorsión histórica. Llevo toda la vida sepultada entre documentos del siglo XVI para tener que asistir a este esperpento. El exilio escritor habla en gallego, pero ¿qué locura es esa? Y su mujer, la distinguida Catalina Salazar, que era de Toledo. Si siguen con este espectáculo, se tendrán que ver conmigo en los tribunales. A ver, ¿quién es el responsable de todo esto? Eu son a directora da obra. É verdade, cando nos aseguraron que Cervantes era galego. E parece unha boa idea representar esta obra. Non era unha intención situacional externa. Faltaría máis. Eu asumo toda a responsabilidade do que aquí se representou. Mostrei aquí as probas de orixe galega do autor. Ben é certo que eu nunca dixen que falase galego. Eu nunca dixen. Si tú no sabes ni lo que dices, no tienes ni idea de cómo fue la vida de Miguel de Cervantes, el mayor escritor de las letras españolas hablando en gallego. Pero qué locura es esa. No se hable más, esto lo denuncio yo ahora mismo, dígame nombre y dinero. Verá, eu non me quero meter en problemas. Se tiene que se retira ahora, por mí non hai ningún problema. Calquera cousa, antes que me envolta en problemas que justicia. Non haberá ningún problema con justicia. Traigo aquí un documento que demostra que... Entérese bien y es la última vez que lo digo. Miguel de Cervantes Saavedra nació en Alcalá de Henares. Pero qué ocurrencia era decir que era de Sanabria. Yo sí que tengo pruebas de lo que estoy diciendo. Y escuchen bien, y es la última vez que lo digo. Miguel de Cervantes Saavedra nació en... Non me fale dese documento, por favor. Todos os documentos que din que Miguel de Cervantes Saavedra era de Alcalá de Henares están falsificados. No meu libro voto por ter a validez dese documento. Non estaría de máis que lle botase unha ollada e así se enterase da verdadeira historia. Bueno, non o soporto máis. A mí tedesme que aclarar en que lingua tengo que falar. Xa non sei se son castelán ou gallego. Non sabedes o que acá me está desmontando. Será mellor que non sigamos, pois non nos imos poñer de acordo. Acaban de descubrirse deste pobre home e es sujeto a aclarar a cuestión. Sí, será mellor oír os expertos, porque eu tampouco soporto máis. A que vos tampouco? Que te parece este? Eu diría que era man, pero non o teño claro. Está claro que sí, máis exactamente diría que o metacarpiano da mano esquerda. Sí, sen dúbida ninguna. Entón é certo que non estaba manco. Acabamos de desmontar outra patraña histórica. Sigamos a ver que outras sorpresas nos deparan estes osos que temos en clasificar. Mira este, parece que non casa moitos cos que xa temos analizados. Non che parece un pouco raro para ser de Cervantes? Sí, é imposible que sexa del, é claramente un oso de muller. Ten que ser da súa dona, que, segundo algunhas fontes, estaba enterrada con el. Hai que ver canto están dando así os cantos dos. E iso que ainda non analizamos a dele. Pois como o esqueleto de Cervantes xa está completo e é o único que nos queda por clasificar, imos aló. E agora, que facemos con el? Preguntarle se fala galego ou non? Non digas
xorgadas, muller, vai preguntar ao ADN en que para, era o que nos faltaba. O que temos que facer agora é comprobalo con algún dos descendentes de Saavedra galegos. E se coincide, teremos resolto un dos maiores enigmas da vida do escritor. ¡Qué emoción! Farémonos famosas. En todos os telediarios falarase do noso descubrimento. Mesmo pode que teñamos que ir ao Salame de Luz. Por fin coñecerei a Juan Javier Vázquez. A ilusión da miña vida. Hasta pode que non quera facer un polígrafo. Non digas tonterías, muller, vai preguntar. Non digas tonterías, muller, que somos científicas, non participantes de Gran Hermano. Pensemos no noso traballo que hai unha enorme expectación sobre o que estamos a facer. O problema agora é encontrar un descendente do Saavedra, e esa non será unha tarefa nada doada. Iso está chupado. Non sabes que non ten traballo deles. Chámase María Saavedra, é profesora de historia. Ves como tamén sei pensar? Se esta investigación va a sair ben, é grazas a mí. Entón, a que esperas? Chama e que veña rápido. Iso non vai ser posible. Agora mesmo está en clase, e non creo que por a mí. O que nos faltaba, que quere este misterio sen resolver por culpa dunha clase, parece incrível, pero se non queda moi remedio, verá que esperar. Este é o conto de nunca acabar. Creo que me vou ir para Inglaterra. Non vai a ser que un biógrafo iluminado se lle dea por decir que son escocés.